Ayuso, cabrón, é de Ayuso. Ainda xa de facer os achos amigo de Tran, acórdate, xa verás. Ainda ha de salir na foto con él. Claro, que teña cuidado que aquilo está tolo. Con Dios. E logo ven aquí ao lincha. Non se mete moito con el. O caralho que nos toca a nós tamén. Mira o gasoi, que logo subiu, manda cojones. Aí na gasolinera, na entrada da Coruña, está a 1,80 na barata, nesa que sempre está barata, a 1,80. Cuidado, E nós que non ten impuestos, para min que me dixeron ontem na Coruña que está a 0,95 xa, Que manda cojones, a ensada penso que xa está a €1. Sí, aí hoxe falaba na radio, na tele, do vin, que iban a quitar, a tirar da reserva para baixar os precios. A Comunidade Europea que está mandando aos países da comunidade a baixar, a tirar das reservas. Ora, non sei. Xa, que sí, pero iban onte iban detendo algo, pero eu vin hoxe no telediario, estaban aí que Irán, ese estreito, non son na máis que 34 kilómetros. Xa Estados Unidos, non sei cantos barcos se metió ao fondo, porque sospechaba que eran barcos que iban meter minas, que por onde pasa o 20% do petróleo mundial, Cuidado, que non é unha broma, Que non é unha broma, que che mangan o gasoi dos barcos a €2, e non hai quen se mova. Ai, non creo que sea para tanto que daquela, oiche, para todo, Me cago en Dios, se vai o gasoi dos barcos a €2, ou dos camións a 4, me cago en Dios. Queda todo parado como cando foi do COVID, hai que tomar medidas serias. Non podes parar así isto. Terá un tope. A ver o tope cal é. Pero ese é o canal do Hormuz, ese do carallo. Van ahora os franceses tamén para abrir, disque. Veña, ai mi má. Cabrón, ese o loco do carallo ese, mira que unha foi liar. O fumbao do carallo ese, tu era que tiño xogando, se lle deran un xogo na casa que xogara con el, me cago no Dios que o dou. Xa, pero o de Irán é jodido, O de Irán non é o de Venezuela. O de Venezuela colleu por unha orella, pumba, levou no para Estados Unidos, con as gafas de sol de 3 metros e o carallo. Cago en tran da vida. O outro non era mellor, pero Pero en Irán son locos, me cago en Dios. Eses morren pola patria, non é como a nós. Nós se poñemos a bandeira na pulsera, pero se veñen cara a nós que a escopeta xa tiramos a bandeira po mar. Nós temos unha bandeira de dúas caras. Bueno, a ver que pasa, que si que se son jodidos. Carallo, que non se meta alguén a apoyalo tamén. Pero son jodidos. O Trump que xa está a guerra acabada, si, acabada de empezar. Sí, por eso eu vin cando estaba daquela, para falar contigo, pois me ver o telediario. Explicaba, non, a ver, o estreito ese, que carallo de problema hai ahora aí? Que ahora está metido China. Pasa o petróleo de China, tamén pasa por aí. A Estados Unidos puxo aí, non sei, eu non se dixo, 16 ou 36 barcos a fondo. E ahora implicábase a China, me cago na virgen. Ai, cuidado, que non é chiste, non é broma, esta... Ele pensou que Irán que era chega a matar o tipo aquele, como en Venezuela. Pero morreu o tipo e xa puxeron o fillo, e aí xa sabes, non? En vez de un fillo teñen 40. Me cago en diola. Eles son peligrosos, Cago na puta. Cuidado, que ojalá paren pronto, que senón isto boia polas nubes. Igual se pensa que mataron ao líder, era outro que era igual que ele. Eses,
poñerán a 4 ou 5 ca mesma cara. Bueno, boa, pois veña. A ver que pasa, a ver se solucionan as cousas, que todos son problemas. Algún dios, habían de estar quietos, nada, que hai que buscar problemas ao carallo, veña. Se non os hai que buscalos como sea. Sí, o tipo este jodido, non ves, joder, na tele, bailando, cos brazos per arriba, encollido, depois con nenas, cala o co. Este é un bof. A ver se acaba o mandato dunha puta vez se o sacan de aí, ningún americano que son jodidos, como este non houve ningún carallo. Carallo, este home non está mal da cabeza, me cago, Dios que pariu. Ahora quería, a can era máis, a Cuba, a Canadá, a quería se apoderar da isla esa, bueno, e eu da isla, non sei que hostia, olvidaríase, de noite dormiu, soñou con Irán, a por Irán, con Dios, pero Irán saliulle furada, o carallo é que nos colle os outros, tocaron o carallo. Bueno, pois veña, hai unha marajada, voume marear, ti tamén ves de estar no sofá, tamén, 6 meses, e agora vos vides queixado, ai, mi má, vaya dous, me cago en Dios. Bueno, marejada, o lunes sí que había marejada, me cago en Dios, houve ali un momento, me cago en Dios, Dios, oxalá o do lunes é mermelado, Bueno, pois veña, o Trump está como unha cabra, quere marcar historia, quere facer historia. Non ves que queren que o mundo lle colla respeto. Quere ser o Gigi do mundo, o carallo. Logo o ruso está mellor. Están así. Queren o poder, Ramón. Importa unha merda o resto. O ruso está jodido da cabeza tamén jodido, pero non está como isto. O do ruso pasa que, eu que sei, eu non entendo moito, pero tampouco é un animal, que é un animal, pero non quere as bases de OTAN ao lado dele, o carallo, depende ali, queren meter as bases na frontera, eles nas queren, que queren meter os americanos, para aquele outro asesino loco, pero non fai o que fai este, meu Dios, este é criminal, dáselle por un país e a tomar polo cu. Mira que quería coller esa isla porque está metida en Europa, senón xa quería joder, quería joder, agora quere joder a Cuba. Pasa que ainda non acaba, eu penso que quere acabar este con aquí rápido e xa ir a Cuba, aquí non sei se acabará tan rápido, ojalá acabar. Pero o que digo eu digo unha cousa, eles din que polas armas nucleares, que non ten armas nucleares, cantos países non as teñen, mataron a Vale, e se fora ao revés, Estados Unidos non ten tamén, ou Rusia, te imagínate que foran a polos rusos e mataran a Putin e todo, acabamos o mundo, que a disculpa dos misiles nucleares e toda a nada virgen, imagínate ti que, de acordo, que se están zumbados os iraníes, vale, Estados Unidos nunca vai a tirar, pero tamén non ten misiles nucleares, todo Dios aquí. Quería ver eu a película ao revés, a ver como era. A terceira guerra mundial xa ao momento. Este é todo el, que é un tolo, quere os beneficios dos outros países, e logo, tipo, lle importa el Venezuela. Boa, non me cago en Dios. Ou Cuba, porque é un dictador, o de Venezuela, malo de Cuba, malo de... o de Irlanda, malo de Israel, malo de da Virgen, que guau. Tamén é o de Corea do Norte, carallo, aquilo está mal da cabeza, con aquilo non se pon, con Dios, nin falta que vai. Isto é por iso, joder, quere o petróleo, ao quere o petróleo, metelle a culpa que é un país dictador e a tomar polo cu. Ele non é dictador, Dios que pariu, carallo, é que joda o mundo inteiro, a ver se o paran,
Eu saca, pero teñen que sacar os americanos, que o mundo non nos saca. Olvídate que ahora non pare nadie. Ahora vai a acabar ele con eso e despois a ver se sigue ou para. A ver se para. Que este empezou aí de coña, xa ves. Boa. Pois veña. Xe unha carallada, Ramón. Xe unha carallada e o carache. E nós non sabemos o que é o mellor, pero que as guerras o único que hai son mortos. Había que arreglar de outra maneira, pero igual non é posible, eu quise, non sei nada. Eu non sei nada de como é o tema, Ramón. Pero que ten razón que está zumbado, eso sí que o sei. No, está moi mal da cabeza. No, o problema é que sabes que nas paja, non? Sempre as pajamos os nós. Ele non teñen problema, O gasto de 2 euros non dá 3. Non dá un 45% que che quitan da Hacienda, ou 70. Listo, importa unha merda, que ti esteas morrendo de fame ou non ver logo. Eses países importa hostia a xente. Fixeron logo aí con esa xentiña toda, sin ter armas, sin nada, tiña non sei machacando, matando, non fixera nada. Porque estaba ele apoiando a Israel. Eso, aquilo era unha masacre, matando xente que non se podía defender, joder. Pois te mirar se non eran malos, non lle deixaban nin entrar comida. Dios. Así que, non sei. Eu non sei onde vai parar, pero que o paren por María Santísima. Tan ben como se vive, Páganse moitos impuestos, pero vive-se ben, Bueno, podíamos pagar un pouco menos, ou que non roubaran tanto. Pero bueno, roubar aí todo e o roubo. Non só estes. Os que marcharon antes tamén son finos. Ai, cago en Dios. En impuestos tamén iban vos. Así que hai un dito de vellos, podes cambiar de tal, pero non cambias de non sei que, non me acordo ahora como é, pero non sei que de muiñeiro, pero ao final é o mismo. Todos son iguales, Ramón. O sistema está montado así. O sistema está montado así. E non hai máis. Uns mellor, outros peor, pero por aí van. Que sí, claro, que son apañaladros todos. Están, porque se ve, non é que dejamos nós, é que, con Dios, se marcharon os outros, non máis puxeron xa dous xa foron para casa por roubar. Cajo na puta que os pariu. Pero eso, a facer guerras, la Virgen Santa, cago en Dios, porque mira o que rouban. Bueno, cando os collen prenden, non sei, moitos non collerán, pero non che influen no gasoil, nin nas comidas, nin hostias, macho. O que che influía é un mínimo. Pero as guerras, hostia, non máis alta guerra, me cago en Dios, a gasolinera xa lle dan para arriba o petróleo que nin a Virgen. Home, cho que hai, aproveitas. Tiña que haber algo para que non subira de aí, pero non o fan. Bueno, Ramón, pois veña, por onde vas, que non te vexo? Por Prior, que vou por Prior. Tendelle que darme en marcha, que eu vou a modo. Dios, vou contando os litros de gasoil. Me cago en Dios. Vamos polo Pieiro ainda, mi madre. E non lle abro máis, Non. Se non xa perdemos. Se non, xa salimos perdendo. Sí, me quitas o IVA e ela vai a ganancia. Con Dios, você, bora dalle que ahora non pasa nada. Vinche o outro aí no Facebook, está máis chulo que Dios. Pero está moi bonito, pero ali arrimado ao muelle non... Está moi bonito, pero está máis bonito aquí no mar, Xa vin as fotos no Facebook, xa as vin. Ese foi antes de... Cando chegamos a Coruña. Pero ahora xa está pintado de outro. Vouche mandar unha foto.
de outro color. Ora xa está cos colores da casa. Sí, así sí que non vin, eu vine non verbo ainda non da muller, enseñoumo. Vende ali, ainda faltaba por jugar, pero pincho na Coruña e fun ver a Dredd, un día aí que a muller ao médico, a levarle a Coruña, bueno, eu mentre espero vou levar ca Luís, estuve por ali, estaba fora, era un día da semana, estaba aí a Celeiro, por aí, e había ali dous homens, eu penso que un que era Carulo, unha Sanchote, unha Portocho, andaban preparando ali, bueno, andaban na maquinilla, mas así, vincho ali na Coruña, pero te viracho un día en Ares, pero cando truxestes, ara carallo, xa non se parecía nada o da Coruña ou de Ares. Nin falta que fai, é que cando se parece cando veo daquela, está moito claros. Bueno, agora xa está en todo, non falta ni nada. A bandexa, que máis, as neveras do gelo, nada máis, a cruceta xa está acabando, nos faltan aí 4 detalles. Entre esta semana que ven, podía estar listo, pero, a ver, pachamos aí un pouco ca hidráulica, a ver se acaba, diz que acaba mañá, a ver se é verdade. Sempre acaba mañá, pero mañá sempre é mañá. Sempre amanhã, amanhã non dá chegado mañán. Xa a bandexa de popa tamén che vime ali para levar unha boa redonda, para levar 3. E ainda collían un día que lle colléramos a do Mar de Alba. E aí podes levar, levar unha rede que che de Ares asada. Un dios. Ese sí que che vin posto, mano. Todo o equipo vincho posto. Eu penso que o equipo que xa tiña todo posto, cando estuve. Estaban probando todo. Sí, que na Coruña estaba todo. Pero iba todo, pero ahora xa vai toda a hidráulica, ben, pero con toda a forza das bombas non hai suficiente aceite, parece ser. A salida é pequena, estañe cambiando. Estañe dando máis boca de salida para que aspiren máis. E aí é outros detallitos, que ainda hai detallitos. Que se os baños, isto, outro, quixemos poñer todo, podemos deixar moitas cousas como estaban, pero quixemos poñer todo novo, como a quen di, é o que hai. Poñela, Luis, que queres poñer logo. Pasa que xa te gana de neno, normal, para compraste. Por aí arriba xa había que ir nelo. Pero bueno, poñelo todo ben. Dios, a hidráulica, macho, mira que é complicada, parece tan fácil. Cajo en Dios, que complicada é, macho. Xo di todo o mundo, dos montajes, xo un din, que o conto do carallo da hidráulica, hostia, é complicada. O caudal variable máis. As bombas, pois se queres ti, ainda non tanto. Se tens moitas presións, mete reductores de caudal, a bomba de piñóns dá toda a presión que dá, hai que meter reductores de caudal. Nada máis, pero o caudal variable, mi madre, va a tolería, vaya puta tolería, veña, nunca tanto entendín de bombas e de codos e manguitos como agora. Mi madre. Que si daqui, monta daqui, quita hora de lá, que isto non va, que este non sei que, que este non sei cuánto. Hai que quitar este daqui, meter un antirretorno, este retorno pequeno, hai que meter outro. Ai, mi madre. Mamá. É complicado, Ramón. Tamén depende que encho faja, me parece que é máis que nada. Unha persona eso que estea ben preparada, que ande neso solo, pero deso habrá pouco, porque, home, claro, é o mellor dun barco xa cambia para outro, o mellor o mismo montaje xa cambia nun barco, xa mete unha cousa que poñes, xa vai, eu que sei.
Isto ten que saber o que o monta, non ti que ti o teu é pescar, non é de bombas. A ti que che poñan ben e punto, é para traballar fuerte, listo. A ver, tamén moitas cousas porque non é todo novo, entendes? Se metes todo novo, venche todo aí, tantos litros, isto, outros, bom, bambum, aí vai. Pero aquí había distribuidores dunha maneira, de outra, entendes? Tamén iso fai lío, As hélices non sei que, distribuidores das hélices que non sei canto, da grúa, que vale, depois que non vale, bueno. E todo son voltas, é complicado, pero bueno. A ver, se vamos salindo do lío, que xa están as cabezas que fumean, Ramón. Eso son excusas. Non vai ninguén para xa que han puxo todo novo. Todo novo. Do astillero. Da lá de baixo, máis da lá de arriba. Pois chegaron aquí, tuvo que ir a meter outra vez tudo ben. Así que, non sei, mas era todo do paquete. É que é moi complicado, Eu pensei que non era tan complicado. Eu teño un amigo, un conocido de aí de Zaragoza, que monta centrales de la Virgen de centos de millóns de euros, hidráulicas todo, E o tío me dou moitas explicacións, pero veo ali, é un máis, dos que estaban ali. Carulo a solucionar os problemas, e os outros moita teoría, pero ao final que solucionou os problemas foi Caruliño. É moi complicado, o puto caudal variable. Se é unha peza sola, non, aí vai, pero como haxe 7 ou 8, roncaño o carallo. O de Laxe, que é un fenómeno, xa ten fama de montou o barco, montou no tope, e ainda iba ele ao mar 2 ou 3 días montando todo ele, e ainda iba ele ao mar 2 ou 3 días cos barcos, así que fíjate, que xa o facía ali en Rosedo, que xa montou hidráulico, xa mira os anos que hai, xa no Casal me parece que xa montara, no Casal non xa montara, e ainda fui ele ao mar, cuidado, así que fíjate, eso que estaba todo novo do astillero, e saliu ao pomar e fui ele no barco, para andar en todo, diz que, polo que lle teño ido, hai que meter o motor aquelas voltas, hai que meter, diz que é un lío da vida. É un lío que tens que axustar todo. Se lle das máis voltas á maquinilla, dá menos o tiro de popa. E se dá menos o de popa, dá máis de outro, todo é así. Nós aquí temos unha bomba grande no auxiliar que vai para todo. Pero no grande ten 2 bombas. Vai para 2 líneas. E tens que regular todo. E depois as voltas, a ver depois a forza. Non é só as voltas. Depois a ver a forza. É unha carallada. Unha carallada que se queres entendelo te leas da cabeza. Pero algo terás que entender, porque senón, eso. Pero é unha carallada de moito carallo. Non temos nada que entender. Nós temos que dar este botón é para atrás, este botón é para diante, este é para que vire máis, outro é para que vire menos. Vai o pajas, é un barallo. Pagas unha pila de cartas para que te metes as cousas ben, que carallo vas entender ti de bombas a mala bombas, tens que entender de redes, a de pescar anchoas axudando. Deso xa entendes, agora que has entender de bombas. Carallo vas ti entendendo de bombas. O teu é a vir para aquí, a matar xulados no Bermeo. Si, de bombas entende Trump. Si que entende de bombas. Bueno, que si, non íbamos montar bombas normales, A Gundiola, pero ahora isto, que si, ahora todo ben así xa para isto, aí vai. Desde un principio non iba a ir así. Pero, queres andar cos tempos,
Iso pois é o que diste, xa lle pasou a moitos eso, o Cabaleiro tamén lle montaron aí abaixo os vos, tamén estuvo moi liado, O primeiro que se lle apagaba o motor, despois que se lle quentaba o aceite, despois que non había forza, despois que había moita forza. Cuidado, Cuidado que non é unha broma, porque está ao límite todo, sabes? Falamos de 500 litros de aceite aí, metidos aí, os motores chegan ao vivo, Diz que sí, xa me to conta, como se te rompa unha merda dun distribuidor ou dunha carallada, desde que che vai todo ben, Diz que se te rompe unha cousa de nada, do montaje inteiro, E ao mellor cambias, xa non cambias o sincero mismo, que xa non dá máis que problemas. Claro, os distribuidores teñen que ser para ese tipo de bomba. Os manguitos xa son iguales, tal. Pero o único que eso son os distribuidores, entendes? Non son igual que para bombas de piñóns ou paletas. É outro tipo. Unha carallada, Ramonciño, unha carallada. Pero bueno, pouco a pouco, va vindo todo ao seu sitio. Ai, lalelo, veña, despois, xa hai hélices transversales, xa está. Xa non hai que andar en vestidas. Depois xa vou para ir collelo o coche, xa non fai falta balóns. Home, carallo. A ver se ainda lle temos que ir no carro facer as rejillas. Que está sin rejillas. Están os furados todos. Que a Elizobar hai que facerlle unhas rejillas no carro. A ver. A ver. Bueno, pois nada, veña. Vamos indo. O tempiño hai unha marejada boa, pero bueno, tampouco é para tanto. Opa, aquí mellor. Ao chegar a Prior mellor, Sí, está peor aí na ría está máis. Aquí en Prior xa está mellor, Veña, a ver se pescamos algo aquí o catarro de arriba, que sea limpo, que non haxa que andar escollendo, si quer, bueno, o caso é pescar ainda que haxa que escoller, non vai ser que ponen escoller ni sin escoller. Xo dixo, déxate de escoller ningún do carallo, ti leva o caixón cheo, como dis ti. Ti enche o caixón é que algo has de facer, veña. Se a escolleita é porque mete peixe pequeno ou grande, faz máis. Enche o caixón, ainda que sea de bojas. Se quer a patrán, po gasoil, aí, cuidado. Antón non gastaron moito, salimos de Laxe, foron salía por fora do bocado, ali aos cabezos. Me cajo un diola, cando salín, xa me pesou. Mamá vin o canal, dentro do malleiro non fuma paro ni nada. Dentro do malleiro estábase ben. Me cago un diola, salí pola punta do malleiro para fora, xa vin aqueles lombos. Ali polo canal, eso que estaba calma, que perramarrajada de norte, mi madre, chegamos ali aos cabezos dali de fora. Carallo, íbamos de punta, vai boa. Volta para casa. Ao chegar á punta do máis un cobrir o diario ese, non estou nada práctico, anda o ordenador para un lado e para outro e xa estou mareado. Xa te digo, é que un día debía de vir eles ao mar. É atravesarlle o barco aí, ala, cubre aí. Para que superan o que é bom. É que un día... Bueno, veña, é o que hai. Tocou-nos vivir unha época ben desgraciada, veña. Tanto. Ese que a manter a xente, non ves? Manter a moinantes, na máis, me cago en Dios. Que arreglábamos ben sin eso. Entrada a Puerto, son na Cero, son na Virgen. Como é a outra? Transmisión como antes de chegar, regreso non sei que, me cago na cona da reina. Aló non chegaba a bon chegar a longa, tirar o peixe en terra e vendelo, Non, depois daba yo a enviar, salía rojo, que dixe que tiña algo mal feito, me cague na puta da vida, outra vez para atrás, outra vez por qué, me cago,
tiña que meter a salida de zona. Ai, madre, non puxera eu que quería era entrar no muelle. Eu que quería era entrar no muelle e xa estaba mareado, que avería sentísima. É o ordenador que non. Levanta aquí o cabecito este de aquí, carallo, xa te brazos. Di ben onde está, Ai, carallo. Non rompe, pero de marea baixa, tamén de marea para arriba. De marea baixa, non sei o mar se ven a máis, pero hai que ter cuidado, Bueno, pois valía ben compoñer, salimos a las 5, pescamos 5.000 kilos, entramos a tal hora, listo, mariconada con achadas. Tuve unha pijotada, ai mi má, veña, mierda para todo. Non me daba igual, e non tiña máis nada, un pouquinho máis que daba así, 3 metros e medio. E o carallo que vos agora diz que agora hai que mandar esa previa media hora antes de entrar. E antes que non, pero hai que mandar a previa media hora antes, o cerco antes. E largan na xente, colles 4 chinchos, ven o teselana pola cabaleira. E ti dalle avance chegas primeiro, pero como tens que mandar a previa, xa tens que esperar a que che pase diante o teselana, ala, e vai o chincho a 1 euro. Non, eso ainda non se mete, pero han se meter, De momento non se mete. Nos outro día en Celeiro cubrimos, viñamos metendo Saboja, tal, acabamos ali na beira do espigón e avante para dentro. Estaban os comunitarios e non nos dixeron nada. Ainda puxemos a boga non é Salema, ou non sei como carallo. Non podes poner Saboga, que non é Saboga. A Saboga é a Zamborca. Nós pensamos que era isto, non pasa nada, pero é Salema. Nada, é moi ben. Moi ben. Xa che digo, ben nos veron entrar, que estaban ali, parados, e non nos dixeron absolutamente nada. Non, porque ainda non, pero diz que Madrid xa o manda, A mí mandaron, fun ali o sábado con Manolo ali toda a mañán, xa me dou o esquema ese, bueno, manda a Madrid, E os de aí de baixo me mandaban, a chamaron, falan comigo, a chamaron, sí, que hai que mandalo. Non se mete moito en, non sei, si a media hora entras con 20 minutos ou eso, pero que a previa que hai que mandala, a media hora antes. Non se mete moito si entras antes ou eso, pero que por ahora, que despois que se va a mandar. En cambio, os do día, dixome a min, nesto, que os barcos como nós de 15 metros que non teñen que mandala, pero os que pasan de 15 metros, 2 horas e media. Cuidado, que son animalada. Creo que 2 horas e media, eso é, se pasas de 10.000 kilos. Son nós no cerco, porque hai varias normas, non é todo mundo igual, eles tamén nós temos que mandar a previa, os dos miños díxome que non. Pero de 2 horas e media é para se pasas de 10.000 kilos, non é... Iso foi polo que se peleou, pola huelga aquela que se fixera. Xa, iso peleouse polo das 4 horas. Ele díxome así, os barcos do día de máis de 15 metros que tiñan que mandala con 2 horas e media. Eu díxome, cago, meu, penso, nós é cando pasamos dos 10.000 kilos. Non, os menores de 15 metros que non. A ver se estamos engañados, non sei. Tamén xa cambia, non dun oficio para outro. Que iso tamén me pese ben raro, que máis está un oficio que outro. Non sei, eu sei que nós a previa temos que mandar media hora antes de entrar e ao carallo. E iso é unha merda, porque hai sitios como eu que sei, por exemplo, Malpica, ti sales da punta do medio de Malpica xa pode largar na plancha, joder. A largar na plancha que está aquí, a 2 minutos da punta do muelle,
A pesca no chincho tens que esperar media hora na punta do muelle, ao mellor con unha brisa de nordeste. Que me falte Dios e non ten xeito. Eu creo que eso das 2 horas e media está engañado. É media hora. Media hora, que non está engañado. Pero bueno, hecho que hai, estamos así, nunha mariconada total, o caralho. É todo así. O marcho de Sardiña nos dan unha merda, e Xurelo outra merda, e Xarda outra merda, xa ves, dependemos da anchoa. E o marcho de Sardiña, e a Xarda non hai, vale, pero non poden facer o que están facendo. É todo así, Ramón. Se nos poñemos a falar ai mi madre. Veña. Mierda, veña. Nada. Paciencia, Ramonfiño, veña. Xa, ancho o único que está ben, pois xa andaron escalabrando, que o ano pasado xa non estuvo tan ben, xa nos en cambio o ano pasado xa ni nos ben porque foi o ano que máis anchos levaba para terra, sin pescalas. Pero eso non está ben, Non, vos para terra sin peixe, outros barcos como é Lito, Sito, a Virgen carretando os anchós, veñan anchós, ríase no muro que nin a Virgen. É porque a Estuxón ainda me dixe a min que isto que estaba mal feito. Ai, me cago na Virgen. Mira que manda carallo, E eles todos os días 8.000 kilos, e vos non poder ter un anchó. Así que no anchó xa andaban tocando o carallo. Estaba ben como estaba antes. E o reparto tamén está mal. Oiches, porque eu non iba a norte, porque defendía aquí. Con xurelos e con todo. E cerraron o xurelo e non defendo. E non teño dereito a pescar anchoas logo. A ver, como é iso? Eso é todo unha merda. O que ten non ten nin puta idea. Aquí teñen que repartir a todo Dios por igual. Tes máis homes, levas máis peixe, punto. O barco é máis grande, un poquinho máis tamén, que gastas máis gasoi. Si é todo fácil, querendo. Entendes? Porque teño que ter eu 200.000 kilos de anchoa e ti nada. Non fuche, porque non che... Porque defendías aquí, non te jode. É unha casa de putas todo. Veña. É un ano que non fuche, ala, ou estuveche enfermo, ou habería que non podía ir eses 3 meses, xa perdiche os históricos, xa estás jodido. Me vayan a mamar a cabría. O que máis pescou máis premian. Eso foi como outro, son a merda, claro. 4 armadores ao lado de terra, porque senón non ten xeito. Que queren vender os barcos. E agora este barco, se tuvera unha cuota de 300.000 kilos de anchoa, valía unha pila de cartas, e como non ten nada, non vale nada. Pois, é o que teñen que valer todos os barcos igual. Canto máis grande, máis vale, e canto máis pequeno, ou como sea, pero non así, como están facendo. Aí están os barcos agora todos regalados. Bueno, veña. A ver se cambia un día algo. E xa lo sou algún día. Cago en Dios. É a Xarda. Vamos a ver. Ti me quitas de producir 100.000 euros a calquer negocio, me quitas 100.000 euros, e o negocio xa non é o mismo. Terás que indemnizar. Que quiten a sardiña, pero teñen que indemnizar. Que quiten o xurelo, pero que indemnicen, joder. Que é iso de quitarne de facer cartos a unha empresa e non darlle un patacón? Isto non está, non o entendo eu. Nós tiñamos 50 toneladas de xarda e agora temos 12. A ver, que me paga ahora a min a diferencia? Quería ver eu eles con sueldos que ño quitaran a mitad ou a terceira parte. A ver o que facían os pichicomas todos eses. Vamos a avisar un negocio no marketing, a ver. A ti ahora vai che ben este ano, pescaste moi ben, faz moitos cartos, acolles os cartos, e compras a cota aunque non pescou, non sabes? Aunque está arruinando. E colle a cota desa, pode o teu. E aí ven o traje beneje. Ahora tamén gastaste 200.000 euros nunha cota de anchoa, e para ano que ven cerran anchoa, lá van os 200.000 euros, pois non sabes cando van a volver a abrir, E a xarda xa che dixo eu,
que haxa algún este ano, sabes, que haxa xarda, que aparezca xarda, que a xente, que se non po ano que lle fan como lle fixeron Anchoa Sarrancha 5 anos, e collen unha persona mellor con, eu que sei, con 50 anos ou 55, gasta 200.000 en cuota, é como a que nos tira, porque cando abran a xarda xa, van a abrir con dúas, xa non desquita os cartos na vida. Si fan todo cun descontrol de medo. Que fan todo cun descontrol de cojo abaixo xa pasou, compraron cuota de anchoa e o ano pasado baixaron a mitad. Ahora este ano deron o doble. O ano pasado que non había, ahora resulta que hai. Pero se non se aclaran, ó. Se non se aclaran, é o que dis ti, gastas e despois perdes todo. Veña. Non había que comprar nada. E se quitan, que paguen. Xa está, queren que salten os peixes por encima da auga, pero deixa a flota que para poder pagarlle a xente, que a xente quere ganar. Se nos quitan o peixe, como lle pagamos nós? Eu non entendo nada desta cuadrilla, non o entendo ao carallo. A min que máis me dá que me quiten a puta xarda. Me quitas 50 toneladas. Vale, me quedan tanto. Canto facturei o ano pasado? Tanto. Pois mentras me quites, me tens que pagar iso. E che paga 50.000 de xarda, 40.000 de xurelo e 30.000 de sardiña, e polo menos pois sobrevives. Pero que desta maneira nos deixan as expensas da anchoa. Como falla a anchoa, a ver de que vai esta flota. Imagínate ti, Se fan os andaluz, non ves? Fan os andaluz, se están contentos. Dan o 40% da sardiña. Venden os burriños gallegos, ao carallo. Ahora es que a Alberto a un 30 pediron ya, no mes de marzo, cuidado, de peche normal. É que a eles reparten por barco, non? E a nós o lote. A eles por barco venden a sardiña e viven amarrados ao muelle. Hai barcos que lle deron 100.000 kilos, en cambio a outros deronlle 20. O que lle deron 100.000 xa o primer ano, deranlle a €1 100.000 euros, cuidado, fica onde os amarra o barco ao muelle, vives a mí se me dan 100.000 euros, arrela a virgen, a Ríos Cabos de lá xa corme. Sí, pero ahora si vendes un ano, outro ano podes vender a mitad, non sei que historia, e para o ano creo que acaba iso, E para o ano tamén acaba o firmado con Portugal, e hai que renovalo a ver como é. Aquí hai 200 e pico barcos, en Portugal creo que poñía 60 e pico. Ou 130, 60 e pico baixo, en Andalucía, sí. Para o ano cambia todo, a ver se melloramos algo. A ver se melloramos algo, pero todo sería moi fácil se negociaran con nós. Pois, moi fácil. Pero isto que están facendo con nós, isto é unha ditadura pura e dura, Xa o ves, xa levan. Bom, o ano cambia, se levan así cantos anos, Luís. Desde o 2015 que empezou o lío, levan así. Os que o fixeron, meten a culpa estes que están, iban a arreglar. Tives que arreglar algo? Xa. Isto xa non se tiña que aceptar ningún reparto nunca na vida. Porque o primer reparto, ese xa foi un cachondeo. Os barcos do norte cargados de xarda acabaran cas cuotas, se meteran unha multa e levaron os históricos. Levaron os históricos dunha multa que nos meteron a todos e nos joderon 5 anos ou 6 ou 7. Ti crees xa iso? Que é normal, Ramón. Os que estaban aquí levando xarda unha semana ou que fora, nada, os de lá 100.000 kilos, 80.000 diarios, históricos da hostia, levan todo. E pois meten a sanción polo que se carretara lá arriba. Que nós estábamos ali daquela, cos carretes, non sei se estabas ti. Aquilo era un espectáculo, E nós cos carretes, outra boa que
que o San Adrián nos, oiche, todos os días 7-8 mil kilos, lle deron unha pila de merda, que dis que quedaron as pólizas na cofradía de Santonia. E fóramos 3 anos ao carrete, oiche, todos os días, collías 5, 6, 7 mil kilos, de 5 non baixabas, E que dis que quedaron as pólizas os históricos para a lonja de Santonia. Ti xa ves normal iso? Ti mira como empezou todo isto, Eu me acordo, era viste que fomos para lá, é o que nos dixían en Santiago, isto vino para quedar, a puta que apariu. É o que está ahora en Madrid daba, apoyaba a morte, bueno, viste, xa visto como a min. Tiñan a maioría aquí, a máis en Madrid, non me olvido máis na vida. Agora me van tomar pelo cu. Non me olvido máis. Já con Dios que pasamos mal que Dios. E agora que me mete a culpa aquela, mas outro, fixaron no eles. Tiña a maioría aquí, a máis alá, e fixaron que os vasos fixaron. Xa, pero eu se te digo, eu non sei até que punto non poden facer isto que están facendo con nosa. Non sei hasta que punto poden facer, deixar as empresas sin peixe, sin facturación e non ter que indemnizar, Poñen as leyes que, claro, se cerran de todo indemnizan, se non indemnizan. Pero esa lei a puxeron eles, pero non sei se é legal, se non. Mal está. Oiche, mal está. E non hai máis. Bueno, pois veña, xa falamos abondo por hoxe. Veña, a ver se falamos ao vir para terra do peixe que levamos. Xa me dixo Juan Carlos, estamos o 77 todo para nós, está tudo para nós. Vai pasando o tempo, non vai as casas, así xa logo chegamos. Xa, que si. Boa. Pois veña, xa quitei a vela, non hai problema. Veña. Cago en Dios. Aí vamos, como balas. Xa está chegando o vermeu. Xa, home. Xa logo chego, sí, así xa meto o aparato de corrientes a funcionar, non sabe? Meto no seco de fora, se cae o Pasedeira ven de noroeste, se cae o Paprior ven de nordeste. Bueno, non sei, de momento vamos andando igual. Non sei onde carallo pode vir a marea. Pero me dá a min que vai vir da proa. Non sei que colla a marea para arriba. O tempo colla a marea enchendo, non debía de vir de pior logo. Debía, hai veces que ven dun lado do outro. Pero este día viña de nordeste, ao día seguinte vos viña de norte. O sea que hoxe virá de norte ou de noroeste, que é a marea máis tarde. Digo non sei. Pois cando colla a marea enchendo, de media marea para arriba, sole vir de aí, dos cabalos, todo de por aí, claro. Non sei. A ver, cando chegamos ali, deixando a marea así, van de ir ao Candeeiro, como ao Decideiro, a ver. Como iso era antes, agora, sabías como fai, pero están os aparatos das corrientes, se fora como dijo eu, non facía falta de corriente. Aí varía moito. Aí a maioría das veces ven de aí, da Bocacedeira, pero hai veces que agarra de oeste, ven sempre toda a noite do oeste. Non é unha ciencia exata, se te digo eu. Ven de onde lle cadra. Pero xa xa viña de norte, o tempo xe está parecido, virá tamén, Bueno, veña, vamos, sim, agora está a mellor aquí que estaba aí no día, sí, ahora carallo, non sei depois ali en riba dos secos como fará, sabes, pero non ten a marajada aquí que tiña ali no Dios, ali antes de chegar ali en Prioriño, joder, máis ali antes da Boca de Ferrol, antes de chegar a Prioriño aí, ten o gambo. E aí sempre se nota máis. Río Mouro, Jadeira, Boa. O tempo non ten duda, non prendendo,
ver se non eso, non prendendo, moi pronto. Veña, vámonos dando, Ramón. Ya, vente.